En primeiro lugar, realízase a vendimia e unha vez acabada esta, as uvas pásanse ás cubas de fermentación, onde dependendo da uva fermenta máis ou menos tempo. Aquí hai varios tipos: modernas, que poden ser de poliéster ou de inox, e estas últimas están sempre cheas porque levan un cerro hermético. E logo están as tradicionais, que son de madeira e poden ir de 800 a 1200 litros. A continuación extrúxense as uvas na extruxadora, onde tamén hai dos tipos: modernas, que son automáticas, tamén chamadas palilladoras, que separa o cangallo do racimo, e logo están as tradicionais, que son de madeira. Finalmente, o viño pásase ás cubas de inox ou de madeira e despois de habelo prensado e finalmente deixase reposar. A continuación veremos outro exemplo de outros elementos que se utilizan para a vendima.